Moi ben, moi bons días. Agradecerlle á Economía Digital que nos permita participar nun documento de referencia, nun instrumento que nos sirve precisamente para constatar as cousas que xa sabíamos en boa medida. Aqueles que nos toca decidir os designios da Administración, traballamos coa realidade que está reflexando esta enquisa, basicamente. Iso significa que temos por diante retos que tamén aquí se marcan, que non son nada doados de afrontar nin de superar, todo o que ten que ver con dar unha resposta áxil e equilibrada ao mercado da vivenda, por outra parte, todo o que ten que ver coa mobilidade entre as cidades galegas e as súas áreas periurbanas, pero tamén entre as propias cidades galegas. Está dous eixos tamén constatados aquí, que é un problema estrutural de Galicia, difícil de afrontar, pero que hai que afrontar. A Galicia de dúas velocidades, o eixo atlántico ben comunicado e o eixo interior moi mal comunicado. Por non falar das pésimas comunicacións ferroviarias da que adolecen precisamente os dous eixos, Lugo-Ourense, Coruña-Ferrol. Temos por diante, polo tanto, problemas difíciles de afrontar, pero que, en primeiro lugar, hai que constatar e hai que certificar. Eu creo que este documento así o fai. Por tanto, para nós, ser unha provincia onde 3 das 7 cidades están aquí acollidas, nunha provincia que é o motor económico de Galicia, aportando preto do 47% do Produto Interior Bruto, que é froito, basicamente, de que a maior parte dos sectores estratégicos galegos teñen a súa maior capacidade productiva aquí, nesta provincia da Coruña, nunha coyuntura, ademais, económica que é moi favorecedora, se temos en conta que estamos en tasas de actividade nunca coñecidas, crecendo en poboación, en tasas de paro tamén nunca coñecidas polo baixo. Por tanto, é unha boa coyuntura, nos toca seguir traballando e coñecendo os detalles destas realidades que nós no día a día xa constatamos. Agradecervos a todos a presenza e, insisto, a Economía Digital, animala para que siga profundizando, estendendo, ademais, este atlas na medida do posible a outra realidade da provincia e de Galicia, que é a realidade que non é tan urbana e que supón, non é o 55% da poboación, pero sí é o 85% do número de entidades de población e de concellos. Moitas gracias. Moi bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias a Economía Digital por facernos partícipe un ano máis, non só do que é o estudio, sino tamén das conclusións. Editor, director e, por suposto, tivemos os dous grandes protagonistas, o profesor, e xunto coa persoa que nos foi introducindo pouco a pouco para facelo moi ameno e, ao mesmo tempo, ir reflexionando e despois analizando que o que temos en Galicia e a onde nos temos que dirixir. Galicia é única, Galicia é singular e, como singular, tamén debemos de tratala. Pero eu teño que louvar a Economía Digital porque decidiron ser ambiciosos, entón xa non se centraron nos ODS, que en realidade tamén é moi ambicioso analizar os ODS, senón que quixeron ir máis aló. Non só se quixeron centrar nas cidades, senón en todas esas áreas, e eu dende aquí lanzolles un reto para a vindeira ocasión que tamén nos centremos nesas grandes diferencias entre a costa e o interior. Eses 86 concellos que teñen o 52% tamén da poboación. Pero iso non quere dicir que non teñamos que tamén analizar toda a globalidade galega. E queremos seguir sendo distintos, queremos seguir sendo singulares, pero é certo que temos que reivindicar que os servicios han de ser iguales para todo. A partir de aí, e despois da divulgación destas conclusións, tócanos, querido presidente da Diputación, porque é o que está aquí presente, pero tamén os distintos representantes dos concellos, tamén seguir profundizando, presumir das virtudes, non defenestralas e despois ver esas debilidades para ir apuntalándoas, independentemente de que, todos fagamos a nosa aportación, pero ao mesmo tempo todos temos a súa competencia. Dito isto, convertímonos en portavoces públicos e ao mesmo tempo que somos portavoces públicos temos responsabilidades. Temos virtudes e temos certas carencias.
E a partir de aí están os sectores e eu estou como conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. E iso quere dicir sobrevoar absolutamente todo e ver como influe todo a hora de dar certos datos. Analizamos a través de unha comisión interdepartamental absolutamente todos os eixos e dentro dos eixos tamén falamos de a planificación urbana, centrámonos no que é a vivenda en sí, o que é a poboación, a instalación das empresas, a axilidade como a administración, a simplificación e despois cal é o resultado para decirlle ao resto non só dos galegos, sino dos que están fora, que poden virse para Galicia, porque en realidade temos boa calidade de vida. E iso dánolo a economía, técnolo que dar, efectivamente, tamén o transporte. Temos que cambiar certos modos, e aí está o transporte público. E aquí, pois, unha tirada de orellas para os homes que, efectivamente, nun transporte público ves mulleres de todas as idades, pero só ves estudiantes, homes ou xubilados. O resto decidiron que para eles, con eles o transporte non vai. Eso simplemente como anécdota. Pero despois que temos que facer compatible, sin dúbida, o desenvolvemento económico e o benestar. E cando falamos de benestar, pois falamos desa calidade de aire, desa calidade das nosas augas, que en ningún caso superamos os limiares establecidos por parte da Unión Europea. Ben, é certo que esta fin de semana entranos po-sahariano, entón, ao final, bueno, pois hai que calcular efectivamente a media. Pero Galicia mide, que esa é a diferencia que igual ten outras comunidades autónomas. A veces non queremos coñecer e, polo tanto, non medimos. Galicia mide absolutamente todo e, ademais, facémolo público, que creo que é o mellor xeito de actuar. E facendo público, a partir de aí, seguimos con necesidade de implantar empresas que cumplan absolutamente coa legislación vixente e sendo incluso máis exixentes que o resto. E para iso temos que traballar en conxunto e Galicia decidiu poñer en marcha a Alianza Galega polo Clima. E non só falamos de clima, é que falamos desas 200 empresas, universidades, portos que se adheriron para darlle a coñecer o resto da pequena empresa como están innovando, como están investigando, cales son as mellores técnicas disponibles que están implementando e, a partir de aí, crear emprego de calidade. Porque tendo emprego de calidade non se nos van os xóvenes, temos acceso pois a diversificar máis tamén a nosa Galicia e que non lle caiba dúbida a ninguén do cumplimento estricto da legislación e, por suposto, de que queremos cumplir eses 17 obxectivos de desarrollo sostibles. A través de unha comisión interdepartamental é como nos, ao final, nos calificamos. Calificámonos e temos xa en marcha o terceiro informe que faremos público en breve e aí sí que xa vos teño que avanzar que imos ben no eido da auga, imos ben no servicio do saneamento, pero tamén temos que dicir que imos ben na emisión de gases de efecto invernadoiro. Facémolo, ademais, tanto por unidade PIB como por valor per cápita. E deso tamén nos toca presumir. E, ollo, estamos cumprindo. 61,7% a reducción de gases de efecto invernadoiro fronte ao 12,6% da media estatal. Pero tamén o facemos non só dende o ano 1990, sino tamén o facemos dende o ano 2005, xa que conseguimos unha reducción dun 67%. Non é froito da casualidade, é froito da exixencias. Exixencias que teñen que ser sostibles dende o punto de vista económico, social e tamén medioambiental. Seguimos optando polas renovables. Hoxe mesmo eu viña de falar no Parlamento.
aí temos que seguirnos posicionando agora mesmo dos 9 proxectos que temos de repotenciación. A Consellería de Medio Ambiente tenos autorizados absolutamente todos. Supón unha disminución dun 80% dos aeroxeneradores, pero tamén un incremento do 35% de enerxía e unha disminución anual de 100.000 toneladas de CO2. E aí está o Plan Estratégico de Galicia 2022-2030, esa axenda na cal damos cumprida o obxectivo de un goberno que é ser claro e transparente e que se traslada tamén ao Parlamento. Por lo tanto, posicionámonos como Galicia con calidad de vida, posicionámonos como Galicia con refuxio climático, pero sí é certo que temos carencias e aí temos a poboación, unha poboación envellecida que hai que seguir cuidando, mimando, con unhos servicios que han de ser propios por aqueles que traballaron en un momento determinado, pero tamén propiciándolles aos nosos xóvenes esa seguridade de que van a ter un posto de traballo que vai a estar ben remunerado e, ademais, dicíndolle aos empresarios, aos promotores, que Galicia é un lugar seguro para invertir. Dito isto, e despois de que nos lo presenten e ter que interiorizar cada un dos datos que chegan a investigadores, a xornalistas, pero que nós temos unha obriga como representantes políticos. Eu convídovos a Economía Digital a seguir profundizando, estudiando, a ser claros e transparentes, porque é o único xeito de seguir mellorando. Moitísimas gracias polo convite.